sección quinta, e que anula o plan de emergencia de Reganosa. É dicir, que é a cuarta sentencia, e recordar que en maio de 2012 o Tribunal Supremo anulou a modificación puntual do plan que serviu de base para as diferentes autorizacións. É dicir, que en marzo de 2016 o Tribunal Supremo anulou a autorización administrativa previa e en abril de 2016 o Tribunal Supremo anulou a ejecución, o proxecto de ejecución. É dicir, que en estes momentos, evidentemente, o Tribunal Supremo o que nos ven a decir é a determinar a ilegalidade da planta de gas de Reganosa e que todo o proceso de tramitación medioambiental e de seguridade desta instalación foi un completo fraude. Dicir tamén que o plan de emergencia exterior de Reganosa non é ningún agasallo, como nos veña dicindo Reganosa ao longo de todos estes anos, senón que obedece a unha necesidade marcada pola propia lei. En este caso estamos falando da lei Seveso, que é unha lei que ten ámbito europeo. E é unha lei e unha necesidade en función, e ben está establecido, en función das sustancias que utiliza a instalación e do seu almacenamento. É dicir, que non todas as empresas están obligadas a ter un plan de emergencia exterior. Están obligadas estas empresas por un nivel de risco moi superior. Decir que en Galicia hai 10 empresas somente que necesitan un plan de emergencia exterior e desas 10, dúas están radicadas en Punta Promontorio, que é a planta de gas de Reganosa e a forestal de Latón. Lembrar, como dicía antes, que o plan de emergencia está en función, por a lei Seveso, en función do almacenamento e da peligrosidade das sustancias críticas. Recordar que Reganosa é unha instalación que ten 150.000 toneladas de gas a carón do complexo petroquímico de Forestal, que ao mesmo tempo alberga 300.000 toneladas de diferentes combustibles e produtos químicos. Decir que a capacidade letal de Reganosa, e non cansamos de repetirnos, é inmensa. Reganosa, a súa capacidade energética equivale a 1.800 kilotons. Só para darse unha idea, decir que a bomba atómica lanzada polos americanos no ano 45 sobre Hiroshima se calcula entre 12,5 e 15 kilotons. Aquí estamos falando de 1.800 kilotons, equivalentes a súa capacidade energética, non radioactiva energética, equivalen a 120 bombas atómicas. Decir que esta instalación está a pouco máis de 100 metros do núcleo urbano de Meá, onde viven 400 personas, a 900 metros do núcleo urbano de Mugarros, e 900 metros do arsenal militar. En un radio de 2.000 metros habitan máis de 7.000 personas. Non é certo tampouco que o novo plan de emergencia exterior do que dice Reganosa 2013 este en vigencia. A sentencia do Tribunal Supremo determina a ilegalidade do plan de emergencia do 2007 en base a 3 elementos. Primeiro, por carecer o emplazamento a cobertura urbanística, porque non ten autorización administrativa previa e porque non ten autorización a ejecución do proxecto. Estas son as bases de por que anula o plan de emergencia exterior. E dicir que o plan de emergencia exterior do 2013 que se agarra a Reganosa é unha modificación do plan do 2007. Decir, en todo caso, que en todos estes anos Reganosa estuvo incumplindo sempre a lei e co beneplácito da Xunta de Galicia. O plan de emergencia exterior do ano 2007 foi aprobado e presentado pola presión dos ciudadanos, dos veciños, cando se pecharon os veciños de Mugarros no Concello de Mugarros, e rapidamente presentou ese plan. Ese plan, pola lei Seveso, cada 3 anos ten que actualizarse. Decir que ese plan no 2013 se actualizou 6 anos despois, é dicir, incumplido a lei. E agora, nestes momentos, se van a cumplir xa 3 anos, xa tiña que estar casi actualizado o novo plan, pero sempre dependendo do ano 2007. E decir, por exemplo, en estes casos, a diferencia co País Vasco, que ten 21 empresas con exigencia do plan de emergencia exterior, o máis antigo é de diciembre de 2014. Ou de decir, cando falamos da peligrosidade, incluso do plan de emergencia, que a veces nosotros decimos, oi, o plan de emergencia non foi desaparecer por arte de magia a peligrosidade da planta de gas. E hai que dicir incluso que os parámetros do plan de emergencia exterior da planta de Reganosa
exemplo, sitúan en 173 metros a distancia de intervención e 213 metros a distancia de alerta. Na planta de gas de Bilbao, que ten a mesma capacidade, para estes parámetros utilizamos os siguientes: 1.400 metros na zona de intervención e 3 kilómetros para a zona de alerta. Fijadeos que diferencias. Cando todos sabemos, cando hai un accidente dun coche cisterna nunha carretera cargado con 20 toneladas de gas ou 25 como máximo que leve, pois fan un radio de protección de 600 metros. Ben, pois aquí a planta de gas de Reganosa, según Reganosa e según os seus cómplices na Xunta de Galicia, pois son 173 metros e 214. Dicir, por tanto, que non é certo que o plan do 2013 anule o 2007. O plan do 2013 é unha modificación do 2007 que foi anulado polo propio Tribunal Supremo. E, además, na propia sentencia, o Tribunal Supremo, xa cando anulou a autorización administrativa previa e agora volve a recalcar que tanto o plan de emergencia como calquera nova autorización ten que estar de acordo coa nova legislación vigente. E, además, o explicita así. E cal é incluso a nova legislación vigente? Pois está en vigor con Real Decreto de Seveso novo, moito máis restrictivo que o que había no ano 2007. Por tanto, para o Comité de Emergencia, a ilegalidade da planta de Reganosa e todas as diferentes sentencias de escape que dictou o Tribunal Supremo pon en evidencia que todo o proceso da tramitación foi un fraude e foi un asalto á legalidade. E por eso nosotros consideramos que o acordo do Consello de Ministros do señor Rajoy e así como o apoio da Xunta de Galicia adoptando o acordo de excluir a Reganosa da aplicación da legislación medioambiental e seguridade industrial constituye un ataque ao Estado de Derecho e constituye evidentemente un desacato ás propias sentencias e o cumprimento da lei das propias sentencias do Tribunal Supremo. Por eso nosotros decimos que este é un acto de corrupción política e financiera. Non é algo novo, sino que o que ven sucedendo e o que está no origen da propia relocalización e ubicación intergaría da planta de gas. Por tanto, nosotros consideramos en estes momentos o que procede é a paralización inmediata da actividade desta instalación e, por outra parte, a súa salida do sistema de retribución. E a corto plazo, bueno, o Comité Ciudadano e a compañía das representacións políticas vamos tomar unha serie de iniciativas que son as seguintes. En primer lugar, xa foron presentadas máis iniciativas no Parlamento Europeo por parte de Lidia Serra, o Grupo Agri e o Grupo de Esquerda Europea e os Verdes. E tanto o Comité Ciudadano de Emergencia presentamos xa un novo contencioso contra o acordo dos ministros e próximamente, o día 9, se presentará outro contencioso contra a decisión da Dirección General de Política Energética e Minas desas novas autorizacións fraudulentas otorgadas a Reganosa. E, por outra parte, queremos aproveitar este momento para dirigirnos ao conxunto dos alcaldes da comarca de Ferrol para que exixan ao Goberno o cumprimento das sentencias do Tribunal Supremo. E, por outra parte, evidentemente, que nosotros, bueno, nos informaremos ao consulto da ciudadanía das diferentes iniciativas que iremos tomando ao longo dos meses. Decía que por o 9 presentaremos un novo contencioso contra a Dirección Política de Energética e Minas, pero tomaremos tamén outra serie de medidas que están estudiando os nosos servicios jurídicos. E eu, nada máis, paso a palabra a compañera Yolanda para que os escollan as iniciativas que están presentadas diante do Congreso e os compañeros concelleiros da Corporación para que teñan alertos que digan o que estimen oportuno neste aspecto. Gracias, León, y gracias a los compañeros y compañeras de esta mesa. Un placer estar con vos. Un saludo de Marea. Sí, bueno, sinalar algunhas consideracións, non? Que xa dixo antes Galán, pero que quizáis son as máis graves, non? E que é certo que todo o procedimento dende o propio orixe da planta de gas en Punta Promontorio é un caso de ilegalidade masiva, non? De corrupción flagrante, claro que sí, pero o máis preocupante é que, digamos, dá exactamente igual, é dicir, que están ponendo
en absoluto risco, como estamos vendo coa última sentenza do Supremo, sin que lles teña ninguna preocupación a cuantiosa poboación do conxunto da bisbarra de Ferrolterra. É dicir, que realmente estamos gobernados por unha banda, por dous executivos, o galego e o español. Reganosa ten moitos cómplices, ten moitos aliados, non só o goberno galego, estamos vendo como o goberno español, mesmo en funcións, actuou de maneira rápida, non? E vulnerando todo o sistema normativo que nos temos dado, non? Temos demasiados aliados, pero son sátrapas, xa sabemos, é un fenómeno, non? Que se estudiará seguramente como un caso de corrupción político empresarial, pero tamén, dentro de todo, son capaces de chegar a isto que coñecemos ben, que é un neoliberalismo brutal no que dalles igual o que nos poda pasar, non? A costa de obter beneficios moi relevantes, non? Bueno, dende Marea queremos agradecer o traballo do Comité de Emerxencia, agradecer unha vez máis a letrada, a Patricia Gabeiras, o bo traballo que está a facer, pero tamén esa mantendida coa que sempre está o Grupo Parlamentario de Marea para redactar e presentar as iniciativas. E, como sabedes, xa na legislatura fallida anterior, Reganosa foi obxecto de debate na Comisión de Industria, e dende xa mesmo esta nova legislatura, e mesmo na Diputación Permanente, presentamos xa moitas iniciativas que teñen que ver con Reganosa e que en breves, si todo sai como prevemos, non? Probablemente, alén de que teñamos un non goberno, van a ponerse en marcha as comisións e os plenos, por tanto, haberá traballo, todo isto apunta que vai ser así, por tanto, serán rapidamente obxecto de discusión. Presentamos varias iniciativas, tanto PNLs para comisión como para pleno, preguntas que teñen que ser escritas, porque orais non podemos formulalas mentre non teñamos goberno, que teñen que ver, en primeiro lugar, coa petición do peche da planta de Reganosa e o peche da actividade por ilegalidade, como demostran as dúas últimas sentenzas que se teñen dictado por parte do Tribunal Supremo. Iniciativas que poñen en cuestión o que fixo o propio goberno en funcións. Xa o dixemos, fixeron unha norma ad hoc, vulnerando, ademais, invadindo o legislativo a preceptiva división de poderes que nos temos dado na norma constitucional, e mesmo facendo, algo que non se pode plantexar nun sistema, nun estado de dereito, unha norma específica para, este caso, unha infraestructura altamente perigosa. Isto é o que fixeron o día 27 de maio e 28 de maio, cando publicaron rapidamente aquelas normas para darlle un soporte legal a Reganosa. A verdade é que o Grupo Confederal de Unidos Podemos, en Marea, en Común Podem, estamos sorprendidos, hai, ademais, varias persoas técnicas, ecologistas, moi sorprendidas, porque seguramente non hai un caso semellante de vulneración tan brutal no conxunto do Estado. E mirade que temos no conxunto do Estado barbaridades deste tenor, pero quizás sí que a valoración que facemos é que este é un caso único no que, por todo indica, que les dá exactamente igual o marco normativo e que están dispostos a facer o que seña para conseguir os seus obxectivos. Por outra banda, tamén dimanante das normas que se dictaron e se publicaron o día 27 e 28 de maio co goberno en funcións, instamos, como ben sabedes, eles dicían que se fundamentaban nuns informes de Enagás, pedimos eses informes en doble vía, pedímolos á propia Enagás e pedímolos tamén con registro de saída públicamente ao propio goberno en funcións para que ao noso grupo parlamentar nos facilite, porque calquera, se vos metedes nas páxinas web de Enagás, de logo non están eses informes ni nada semellante, por tanto, temos dereito a ciudadanía desta comarca e do conxunto do país saber cal foi ese fundamento no que nos dixeron que tiñan que acometer esta vulneración en tempo de desconto electoral. Por outra banda, as seguintes iniciativas que presentamos foron estes días xa, ten en conta que ata hoxe mesmo que se publican os portavoces no boletín do Congreso, non tiñamos portavoces e, por tanto, non podíamos presentar PNLs, as preguntas sí, que son individuais, pero hoxe mesmo xa podemos registrar todo tipo de iniciativas, insisto, agás
preguntas orais e interpelacións orais ao Goberno, e xa saen tamén as PNLs nas que instamos tamén o peche da actividade e o peche da planta, e a raíz da última das sentenzas que comentaba Lalán, que ten que ver con a nulidade do propio plan de emerxencia. Por certo, o plan de emerxencia que xa foi debatido no Parlamento Galego, que foi debatido en todos os lugares, e que xa sabíamos que non cumpría os mínimos de seguridade e mesmo que se estaba a vulnerar a propia normativa que nos temos dado. Por tanto, só decirvos que imos a estar traballando con vos permanentemente, que desexamos que as preguntas nos contestarán, pero que desexamos que nas comisións se configuren canto antes para que podamos leválos a debate, e unha vez máis, dende o Grupo Marea, pedimos vos que cando señan eses debates acudades alá con nós, polo menos unha representación, porque temos máis altavoz seguramente no Congreso dos Deputados ás veces que aquí, non? E que, bueno, pues, que un grupo de representantes do comité poda acompañarnos e que non é o mesmo que os que esteades ali, non? De perto, que realmente esteamos dende aquí. Si teño que decir, como ben sabedes, que perdimos a votación por 2 votos na ocasión anterior, e que nesta ocasión intentaremos traballar con todos os grupos da Cámara, incluso con algún grupo, bueno, que son de dereitas, pero que son nacionalistas, non? Que son nacionalistas, que son de dereitas, grupos catalanes e vascos. Na outra ocasión foi xusto a pique, xa foi ao último pleno da Cámara, e por tanto estábamos casi en disolución, faltou algún grupo, e bueno, sería relevante que estes grupos na comisión se pronunciaran, porque igual conseguimos gañar estas iniciativas. Con todo, estamos a vosa disposición, e sí que nos gustaría, isto nos pide o Grupo de Marea, que cando se lee este debate que esteades con nos aquí. Nada máis, e moitas gracias. Bos días, grazas a todos por a vosa presenza. Son Xobas Telechea e falo, lóxicamente, en nome de Ferrol Común, xa que en nome do Goberno contamos coa presencia de aquí xestario. O primeiro que cumpre facer, creo que é imprescindible un día como hoxe, é facer unha homenaxe ao Comité Cidade de Emerxencia, porque é evidente que cando consigamos o propósito último, pois serán os auténticos protagonistas dunha loita que sin eles seguramente quedaría, pois, por lo menos adormecida, ou non digo esquecida, pero sí que quedaría noutro ámbito. E a verdade é que os que en algún momento compartimos con elas algunhas de concentración sabemos da constancia das accións e frente, bueno, incluso a soledade, en moitas ocasións de unha loita que é fundamental para o conxunto da nosa cidade e para o conxunto da comarca, non? Dende noso grupo un pouco que aportar, porque, como sabedes, estamos incluídos na Marea, na nosa posición tradicional de rexeitamento desta infraestructura que, evidentemente, a nosos ollos é claramente ilegal, pero, ademais, non solamente ilegal, sino que inmoral, é peligrosa, con fortes implicacións no que ten que ver co campo da política, dos poderes económicos e, bueno, situacións semellantes, como se comentaba anteriormente, pocas atopamos no conxunto do Estado. E alegradme desta mesa que se me a pluralidade da presenza aquí atopada, e agardar que pouco a pouco, e nesas loitas, esa loita na rúa, esa loita no campo político, no que podamos facer, pois que atopemos cando menos unha resposta e unha solución a un plantexamento que, dende un punto de vista incluso neutral, non? O fora de é absolutamente escandaloso. Non cabe outra adxetivo, e que, ademais, pone en peligro, de alguna maneira, non solamente xa o aspecto fundamental do que ten que ver co ecoloxismo da ría, sino a propia vida, existencia e a vida humana na nosa comarca. Sin máis, cedo a palabra a Víctor Iván, concelleiro do Beñegat, para que poda... Víctor Manuel era ben.
eu brevemente, únicamente quixera decir algunhas ideas. En primeiro lugar, eu creo que decisións como esta mostran unha vez máis a indiferencia e a absoluta indolencia que desde a administración estatal se ten respecto dos nosos recursos e dos nosos intereses, tanto económicos como sociais. A estas decisións se suman o feito de licitar o acceso ao porto exterior a través de unha alternativa sur sin ter publicado a declaración de impacto ambiental e que supón a morte da ensenada da Malata, un dos graves perxuizos que pode sufrir a ría de Ferrol. Se prorroga unha vez máis a ubicación de Ence na ría de Pontevedra, a pesar dunha oposición social e política permanente ao longo de décadas, se toman decisións como estas, autorizacións que incumpren a legalidade da que desde o Estado eles mesmos se teñen dotado, legalidade que, por outra parte, se considera sagrada cando defende os intereses dese Estado español, pero que en casos como este, no que é obvio que ataca de maneira directa os intereses da nosa comarca, dos veciños e veciñas desta comarca, non ten ningún problema en pasar por riba delas. Eu considero que estas decisións poñen en evidencia a necesidade de que nos responsabilicemos dos nosos recursos económicos, pero medioambientais tamén, e que, como xa temos dito de maneira reiterada, non virá de fora nin remedio, nin esperanza, e é preciso que nos enfrontemos de maneira contundente e clara a estas decisións, tanto desde o ámbito social como desde o ámbito institucional. E, por tanto, consideramos que é fundamental que exixamos que se respecten eses recursos que temos, neste caso, na nosa comarca, exigir ese respecto por parte da administración estatal e que deixe de tomar decisións como esta, e menos a través de gobernos que non deberían ter a capacidade para poder adoptar este tipo de decisións, e menos na situación de precariedade na que se atopa, e cando menos que cumpran coa legislación coa que eles mesmos se teñen dotado a sí mesmos, que cumpran e den cumprimento a esa legislación, cando menos para poder revertir unha situación que, de seguir así, pode e vai a generar uns grandes atentados sociais que está a sufrir a ría de Ferrol, como digo, non só por esta decisión, sino pola absoluta indiferencia coa que se actúa respecto dunha das nosas maiores riquezas, non só medioambiental, sino económica. Bo día a todas e todos. Sumarme en nome primeiro do Partido Socialista as felicitacións ao apoio ao Comité de Emerxencia e notable traballo do Comité de Emerxencias sin cuya loita, efectivamente, seguramente hoxe non estaríamos aquí. En segundo lugar, trasladar a posición do Partido Socialista, trasladado ao noso, valga a redundancia, ao noso candidato do PSDG para defender firmemente a execución da sentenza contra a Reganosa, que é a única posición que cabe defender en Galicia, e, polo tanto, esperemos sacar pronto maiorías para que frente ao Partido Popular. E, en terceiro lugar, que creo que pode ser a aportación CECAIS máis relevante, a posición, como decía Suso, compañero Suso Bastia Rechea, respecto do goberno de Ferrol, ou do Concello de Ferrol, no Porto, no Consello da Autoridade Portuaria, onde teño a sorte de representar ao Concello de Ferrol. Na Autoridade
autoridade portuaria, o certo é que hai unha absoluta vontade de opacidade respecto á información de Reganosa. Nas actas do propio Consello de Autoridade Portuaria se ve como teño pedido reiteradamente documentación a que pois non dende o Concello de Ferrol se ve que non podemos ter acceso. Cada vez hai desculpas pois máis absurdas e en todo caso será primeiro como relato cronolóxico esta é a vez a incorporación deste goberno no Consello de Autoridade Portuaria foi o que tivo máis demora para ser aceptado pola autoridade portuaria. Sabíamos que as dificultades que entrañaba para o Consello de Autoridade Portuaria coñecer a vocación da ampliación da capacidade regasificadora de Reganosa pois iba a dar problemas. Efectivamente os deu, non se aceptou a entrada deste caso conselleira do Concello de Ferrol na autoridade portuaria hasta tomar esa decisión. En segundo lugar, pedimos como Concello de Ferrol que se execute a sentenza e que a autoridade portuaria solicite dunha empresa que está en franca ilegalidade dentro da autoridade portuaria por sentenza firme, por lo tanto non rebatible, que exixa a execución. Obviamente, como poderán entender que estamos no Concello en franca minoría dentro dese Consello de Autoridade Portuaria nada plural, pois o certo é que as votacións nunca son as ganamos, evidentemente, pero sí a necesidade de trasladarnos a información toda vez que eu mesma dixen que se non me trasladaban a través dos medios que proceden do Consello de Autoridade Portuaria que o pediríamos a través do xulgado, que non creíamos que tivéramos que chegar a judicializar a petición mesma de documentos. Non conseguimos que se pedira a execución da sentenza, pero sí que se trasladara a Reganosa trasladar a autoridade portuaria as actuacións que ten feito para executar a sentenza. Obviamente vamos a saber cales, que son cero, pero está trasladado dende a autoridade portuaria. No último consello, hai dous consellos do Porto especialmente dificultosos respecto a esta cuestión, que ten que ver unha cas contas do Porto e outra precisamente co tema do plan de emerxencia. En canto ás contas do Porto, unha das batallas de propaganda de Reganosa que atopa amplificación no Porto de Ferrol e os beneficios económicos que a outros nos darían igual, pero en todo caso un argumentario, forma parte dese argumentario da dereita que dá Reganosa a cidade, a comarca, etc. Os as que estamos aquí sabemos que non é certo, pero ademais é que as contas do Porto din o contrario. O que di as contas do Porto é que se perdeu un 40% en facturación como